A perda de poboación e o avellentamento caracterizan unha sociedade na que o 35% das persoas asalariadas non chegan ao salario mínimo interprofesional e 18.000 ingresan menos de 3.000 euros ao ano. A CIGA de Ourense presentou hoxe un informe sobre a situación socioeconómica e laboral da provincia que reflicte un panorama dramático. Eu creo que queda perfectamente aclarado por parte de Nati neste informe a falacia do que é a creación de emprego fixo que a reforma laboral publicitou durante estes 2 anos é realmente falso e é unha tomadura de pelo, por iso que a veces analizar os datos do paro registrado é non analizar nada, pois estás analizando datos que veñen cociñados. O diñeiro que a xente leva a casa, que é un dato que a CIGA usa habitualmente agora, é dicir, non utilizamos o tema de salario medio, porque o salario dos convenios non difire tanto de outras provincias, depende en que sectores, pero sí o diñeiro que cada un leva a casa. Entón, que o 35% da población asalariada perciba menos do salario mínimo interprofesional é realmente un cáncer económico. Na última década a provincia perdeu o 8% dos seus habitantes. As persoas maiores de 65 anos son case o 32% e as de menos de 20 anos o 13%. Se falamos de afiliación á Seguridade Social, segundo a CIGA, aínda que se reduciu o número de parados e medraron os contratos indefinidos, a realidade é que aumentan os fixos discontinuos que naceron para sustituir os que eran ata fin de obra. Con un incremento da afiliación. Este incremento deuse únicamente no réxime xeral. Os restantes réximes perderon afiliación. Os que máis medran un 95,6% en 2 anos son os fixos discontinuos. A continuación son os indefinidos a tempo parcial, que aumentan un 40%, e, por último, son os indefinidos a xornada completa, que neste caso aumentan un 19,9%. Sumando os tempo parcial e os fixos discontinuos que de alguna forma veñen a sustituir, ou é algo que nos temíamos que viñeran a sustituir os anteriores de obra, sumando estes dous, vemos que son o 26,6% dos indefinidos. É dicir, hai 2 anos eran o 21,5%. Este tipo de contratos indefinidos con xornadas non completas. É dicir, aumenta a contratación indefinida, pero aumenta fundamentalmente en xornadas parciais e fixos discontinuos. Os datos da Axencia Tributaria amosan que os ingresos da clase traballadora aumentaron un 4,9% na provincia, mentres que o IPC medrou un 5,7%, o que supón unha perda de poder adquisitivo. Onde máis aumentan os ingresos é na poboación con mellores salarios. 83 persoas na provincia que superan 10 veces o salario mínimo interprofesional ingresan máis de 235.000 euros ao ano de media. Por outra banda, a fenda salarial de xénero na provincia é dun 11,9%, menor que no resto de Galicia e de España.